Pois, ante todo, agradecer á Real Federación Galega de Fútbol que nos visite hoxe nas nosas instalacións. Para nós, como marca de auga galega, supón un compromiso e un respaldo unha vez máis ao deporte galego, dende as bases ata as categorías superiores, tanto nas categorías femininas como masculinas, o que nos supón un compromiso cas dúas partes do fútbol e cas dúas realidades. Bueno, ademais, unha vez máis, estamos apoiando valores que creemos que a Real Federación Galega de Fútbol representa, como é o compañerismo, o traballo en equipo e, sobre todo, os hábitos de vida saudables, que para nós é moi importante formar parte deles e respaldalos. A Federación Galega de Fútbol está encantado de poder firmar este convenio cunha empresa galega, unha empresa como Agua de Sousas, que aposta por o deporte